Baixo a organización do Concello da Pobra, a Federación Galega de Atletismo e a Asociación de Atletismo e Deportes do Barbanza, o vindeiro domingo 17 de abril disputarase o Trail Serra do Barbanza, proba do Campeonato Galego Absoluto e das categorías sub-20, sub-23 e máster, tanto individual como por equipos. É o 9º trail de montaña do Concello da Pobra do Caramiñal e o 7º de Campeonato de Galicia da Federación Galega de Atletismo. Eu creo que vai a ser un gran espectáculo o vindeiro 17, como moi ben decía a concelleira, para a categoría absoluta, para a categoría sub-23 e tamén sub-20, distancias que oscilan nos 15 km e os 25 km no percorrido máis largo e, por tanto, satisfacción de facer un gran campeonato, satisfacción de que teñamos unha representación da selección galega e tamén, como non, delicia por facelo nun circuito realmente fermoso. A proba servirá tamén de escolla dos integrantes da selección galega de trail, que representará a Galicia no Campeonato de España que se celebrará o próximo 7 de maio en Barcelona. Este trail vai a marcar un hito histórico no atletismo galego, pois vai a ser a primeira vez que se extraia daqui a selección que representará en Barcelona o 7 e 8 de maio, día 7 de maio, presentará en Berga o Campeonato de España por autonomías. O trail running é unha especialidade que está en auxe, tal e como comunicaba antes Isidoro. En Galicia hai cada vez temos máis probas deste tipo, porque a xente cada vez lle gusta máis practicar deporte na natureza e este entorno é completamente espectacular. A proba terá como punto de partida e de chegada o Miradoiro da Curotiña. Haberá dous percorridos, un trail curto de 14 km e outro longo de 25, que discorrerán por paraxes de gran beleza paisaxística. Estamos a usar os camiños antigos, incluso estamos a limpiar, por eso intentamos recuperar esos camiños. Recorremos espacios como pode ser a Aldea Vella, o Pico do Castelo, o Pico Barbanza, Alto da Lagoa, a Portela.